Bueno, un traballo que xa leva moito tempo dándolle voltas á cabeza, de feito levaba moi avanzado, xa hai casi 2 anos. Mas aí agora, cando decidín que era quizás o momento de sacar a luz, de expoñelo, de amusalo, porque estamos vivindo unha situación tremenda social, onde están morrendo mulleres continuamente, onde vemos que hai unha falta de cultura e de respeto a nivel xeral en todo o Estado e casi en todo o mundo. Considero na caída, considero que era o momento. Ademais, o tema de periferias que propuño hoxe este ano o tono fotográfico, que tamén viña moi ben, era caído a lógica deste traballo, non é? Do que é a violencia, do que é a falta de respeto, donde as persoas poñes a si mesmas xusto na beira do que sería humano, do que é a humanidade, non?